O Goberno municipal anunciou a convocatoria dun pleno extraordinario este 23 de maio para aprobar os orzamentos do Concello. O proxecto enviado a oposición sen informes técnicos incluídos anexo de persoal, inversións e informe técnico financiero ascende a 116,35 millóns de euros. Por outra banda, non se reserva cantidade para inversións, xa que, según Jacome sinala, estas acometeránse a través de modificacións de crédito. Dende o Partido Popular anunciaron que presentarán enmendas. Somos o partido maioritario da oposición e, evidentemente, consideramos que se quere apoiar unhos orzamentos, nos temos que saber que o que hai e, por suposto, hai cousas polas que non imos pasar. Nos agora, xa que son públicos, que todos os partidos políticos da oposición teñen eses orzamentos, estamos estudando, en breve será o período de enmendas, nos imos presentar as nosas enmendas porque, evidentemente, nos temos que deixar a pegada do Partido Popular e, sobre todo, o que realmente creemos que non se está a facer e as necesidades que teñen os cidadáns de Ourense. Mentres, o BNG cuestiona o proxecto de orzamento presentado por Jacome, pero amosa disposición a falar e aportar. Estamos, por tanto, diante dun documento que parece máis un balance de sumas e saldos, cuxo único obxectivo é a xestión do día a día municipal, unha mera actualización das contas do 2020 á realidade actual que vivimos, pero que consolida un modelo caótico de xestión levado a cabo desde hai 6 anos por Democracia Ourensana. O alcalde asegurou ademais que se non consegue o apoio da oposición coa abstención do PP bastaría, someterase a unha cuestión de confianza.